puta corda do carallo outra vez. Bueno, pois o balance en realidad este ano está a ser moi bo e a falta de coñecer os resultados completos do verán porque o INE só ofreceu hasta xullo, pero nos 6 primeiros meses do ano Galicia está liderando o crecemento turístico en España nos meses fora do verán. Eso quere decir que sí que estamos capacitados para desestacionalizar, temos máis viaxeiros, pero tamén avanzamos en parámetros de calidade, que iso é que nos interesa, máis emprego, máis beneficios para o sector, maior estadía media, maior rendibilidade. E en xullo, bueno, pois Galicia continuou a situarse entre as comunidades na que o turismo medrou. Buenas tardes, Martín, como vai? Arturito, pasa. Que vas a tomar, Arturo? Unha copiña de ron, non? Copiña de ron. Teño aquí un moi bon. Que tes cá? Proba. Oh, Que tal está? está bon, carallo. Estás querer levar algo? Si, ó. Que Dame queres? pouco de leite, Leite. colacao, Colacao, galletas galletas e café. e café. E galletas. Eres o segundo que ven hoxe comprar, desde as 8 da mañá. A estas horas? Nada, non ven nadie. Porque ahora, entre os centros comerciais, internet, e que a xente vai toda para as cidades, aquí nas aldeas quedamos 4 mataos e punto. Ai, Non se vende nada, menos mal que ves ti por aquí de vez en cando. Antes había, a estas horas xa iban 20 clientes polo menos. o máis. Claro, pero antes a xente iba a plantar as patacas, plantar o millo, atender o gado, e agora non hai nada. Non desas cousas xa Escapan para as cidades e punto, quedamos 4 vellos aquí. será o que se poda. Hasta que nos retiremos. Ah. A ti ainda che falta moito. Tampouco che falta tanto, eh? Bueno, menos que a ti. A min, xa logo vou tamén, pasa que aparento máis edad que teño. Hecho que hai. Hecho así. Pechar, É que fago? pechar. Retiro. E logo, claro, joder, logo disfrutar da vida. Sí, pero ainda me faltan 3 anos. Bueno, Pasa que aparento máis edad. aí. Oiche, eres tan novo como a min, joder. Sí, en idea sí, o resto... O corpo dixo, quieto para... Gustamos un ver o que levas, eh? Meu, Ah. cachis. Se tuvera o teu pelo... Señor, igual vendía máis. algo sí, Mira, que lle vamos facer? É o que hai. Roer e punto. Que tal estaba o ron? O ron está bom, espera, déixame probalo. Sete cuncas de viño de jor que unha bella bebeu. Vou dedicar ao que se dedican a maioría dos retirados. Buscar os collos. Non, Vigilar obras. as obras do Concello. Vamos controlar de pé a pá. Aquí está mal, aquí está regular, aquí está ben. E logo que leva isto despois? Isto, o meu neto, si quere, Si quere. pero non quere. Si quere vir para aquí. Non quere. Irase para Madrid ou para Coruña Así ou como para o eu. estranxeiro. Tamén Como se eu. manexa moi ben en inglés, pois igual vais para o estranxeiro. Pode ser. Claro, diz que ten o, que lle chaman, o C2. O de dous. Pero É como se fora un carrera de conducir. É un coche, No, joder. é un rollo do inglés, creo que tamén é como os carnés. A B0, B1, B2... Sí. Pero é ben. Apunto chesto, como sempre. Si, ó, fai o favor. Bueno. Que vas facer agora? Eu vou plantar algo. Que tes presa? Teño non ninguna. Non, Íbame- pois tampouco aquí comigo, que eu estou máis aburrido que Dios. Tocamos aí un pouco. Aí? Pois logo. Esa guitarra que me regalou o neto. Tocamos aí un pouco fora. Aí o 12-2. Ese. O 12-2. Aí, pois si, ó. O 12-2. Ei,
Vale. Aquí. Sí, ó. Moi ben. Pois aquí en San Sadurniño, Outeiro número 5. Atende a Ultramarinos. Vale, adiós. Correcto, veña, chao. Ya podemos tocar con xeito. Ai, home, ahora sí.